Mira, ahora, este barrio tan silencioso ahora, ¿no? Y es curioso porque, o que era antes, era un barrio bullicioso y siempre había música. A música que salía de los bares, a música que salía de las ventanas, a radios y tal. Esas voces, o griterío, moita, moita voz femenina, que chamaba por los nenos, porque había moitos nenos. Y ahora é o punto que se está convertindo en moitos lugares, non? Como escenografías bonitas, pero sin vida, non? E é unha pena, pero bueno, son os tempos que van cambiando. Qué gusto vir de novo este barrio e velo así transformado como está. Ainda algo do que queda tamén do de antes. Estes a roupa colgada, os cabeles estes da envexa. A Helios. Qué memoria, qué recordos trae esta placiña. Aquí tivemos unha aventura no ano 80, na primavera do 80, un compañeiro das travesas tamén, Juan Márquez. Juan atopou este local que se chamaba Bar Puentes, aquí, está nesta porta e con esta reixa e esta ventana. E era máis para atrás, aquí isto estaba ali, era unha taberna con os bocóis de viño, dúas mesas largas e un pequeno mostrador, non? Que xa soñábamos con ter aí, pois, unha terraza, unha cousa que nunca foi posible, pero bueno, a xente estaba por aí, salía coas súas cervezas e estaba por aí. A nosa banda sonora, xa digo, era música psicodélica e sobre todo Triana. A min este lugar sempre me trae a Triana. Era tamén unha experiencia libertaria porque cada un servíase e botaba os cartos no caixón, collía e tal. Entonces, bueno, pois non era rendible, pero era unha experiencia tamén novedosa, non? Saíramos desa opresión franquista. A psicodelia americana chegou aquí de alguma maneira, non? Pois de xente que estaba embarcada, que viña, que traía esas cousas. Foi o punto, iso que agora chaman, que é unha moda e que incluso hai unha marca que se chama California, é un pouco unha historia acuñada por esas xentes que éramos entonces, porque nos gustaba estar na praia, a posta de sol, acampábamos en CIEs, en ONS, en barra, non? Eran espacios de liberdade, non? De liberdade que precisamente se encargaron de desfacer gracias á heroína, fundamentalmente, e despois á crisis social tamén, pero a heroína foi fundamental para a desfeita da comunidade, digamos, esa libertaria, non? E que había. Nós tivemos moitos amigos que despois caeron, non? O sea, na heroína, e era triste tamén, o sea, velos desa maneira hoxe. E claro, moitos morreron. E este barrio foi como empezou non só a ferrería, sino o entorno aí por detrás, por onde estaba a mina, por aí, hacia pobladores, toda esa desfeita, non? De xente que caeu nesa trampa, non? Despois empezou a vir a xente, digamos, tamén da ferrería, clientes e porteiros dos bares. A vir aquí onde a nós tamén, a este bar. E se xuntaba esa, había esa mistura, non? En total non deu para moito porque, o sea, o bar durou desde a primavera hasta finales de setembro. O sea, que foi por algo que houbo aquí, que foi para min foi o que colmeou o vaso, a gota que colmeou o vaso de rollo violento entre xentes de aquí que estaban no tráfico de drogas, de heroína, e houbo tiros aquí na plaza, non? Entonces, xa estaba todo moi tenso, e eso foi suficiente para acabar esa experiencia que realmente foi bonita, mentras estuvo, mentras durou, pero claro, non había lugar a seguir. Entonces, esa casa de los hijos del agobio de Triana se foi. Cien fuerzas que inundan el corazón.